O Consello Regulador da Ribeira Sacra pecha o ano 2011 coa entrega dos premios a Hosta e o tradicional xantar navideño dos adegueiros pertencentes á denominación, un acto que se celebrou o pasado venres no balneario de Augas Santas en Pantón. Entre as adegas premiadas atopábase unha da súa zona de chantada, a adega Viña Garoña, polo seu branco do mesmo nome. Mario Regal recolleu de mans do alcalde de Chantada, Manuel Varela, o diploma e a medalla de prata correspondente á 19ª edición do Certame Internacional de Viño de Montaña, un premio que se suma aos máis de 85 no seu haber e que fai desta adega a máis premiada da denominación. Eu non sei como son as outras, eu sei os que teño eu, a nosa bodega. Bueno, yo xo un máis. Pois un máis. Eu con este para min conto 85. Son vendiles? Bueno, son vendiles, gracias a Dios. Por algo será. Bueno, supoño que contento, non? Bueno, a min xa non me piña de sorpresa, como teño tido anos, algún ano tuve 6 no mesmo ano. Este ano tuve un solo, bueno, xa tuve en Chantada 2, e tuve na Ribeira Sacra outro, xa son 4. Este ano non me queixo tampouco. Mario Regal espera que o 2012 lle traia máis premios debido á gran colleita deste ano cunha calidade excepcional. Espero mandar o viño ao concurso como sempre, e penso que temos unha calidade que é unha gloria, o tinto é bueno, pero o jodello ten un olor que non hai mazán madura que lle compita. Está precioso. Pois que teña suerte, que siga tendo suerte e acumulando precio. Esperamos que sí, nos imos traballando sempre ao máximo que podemos. Poder estar co viño no mercado e o noso viño, gracias a Dios, pois ten simpatía, temos venta, aunque son mundos difíciles, pero non temos problema, penso que o noso viño que sempre sabe. Xunto a Viña Garoña tamén recibiron a distinción de prata os brancos de Alma Larga e Viña Bella e os tintos Alodio, Moure de Autor, Javier Fernández, Dominio de Sanxiao e Adega Barbao. As medallas de ouro recaeron no branco Abadía da Cova de Adegas Moure e no tinto Casa Noguedo de Ramón Marcos Fernández. Pola súa banda, a adega Regina Viaron logrou o Premio Especial do Cervín. Un acto no que o presidente da denominación Ribeira Sacra, José Manuel Rodríguez, se refería ao momento doce que está a pasar a denominación. Un ano que destacou polo incremento na produción que na última campaña de recollida de uva sobrepasou os 7 millóns de kilos, e no que a denominación medrou un 10%. Un ano onde a denominación, afortunadamente, nun tempo complicado, nos 10 primeiros meses medrou un 3%, onde se fixo unha vindima tranquila, donde se recolleron todas aquelas uvas que eran susceptibles de ser vendidas para as bodegas, donde medramos hasta os 7 millóns de kilos, que era unha utopía pensada fai uns anos, e donde que as problemáticas que hai no mundo en que vivimos, as bodegas teñen que facer, sin duda ninguna, un esforzo importante para o ano que ven, xa volver a recoller esas uvas que sin duda ninguna volveremos a ter, e esperemos que nunhas boas condicións como este ano. Un acto no que participaron adegueiros, alcaldes de diferentes concellos, directivos do Consello Regulador e representantes da Deputación e da Xunta, entre os que se atopaba a xefa territorial en Lugo, Raquel Arias.